un trabajo formidable, la ubicación, el entorno es maravilloso, en fin, las figuras, el tamaño, todos los oficios, representando todos los oficios de la época, una maravilla, muy encantado. Así de abrallados quedan os que visitan por primeira vez este Belén de Viveiro, 2000 metros cadrados, máis de 100 figuras a tamaño real e 30 ceas son cifras que falan por si soas da relevancia deste nacemento. Non representa nin Xudea, nin o país onde naceu Xesús no seu momento. Ven a representar o que podía ser a vila de Viveiro, por iso podemos encontrar desde os ferreiros típicos dos valles interiores de aquí da provincia de Lugo, ao Porto do Mar, podemos encontrar as vendedoras de telas, un mercado como sigue sendo o mercado de Viveiro, onde acudían todos os veciños da Bisbarra a vender os seus produtos. Cativos e non tan cativos desfrutan desta espectacular montaxe que conta tamén con figuras en movimento e mesmo animais vivos. Es el nacimiento máis grande. Sobre todo as figuras que se moven, en general, pois, todo está precioso. Os nenos, a verdad que lles encanta, os animales que hai vivos, as galiñas. Promovido pola Asociación Amigos do Casco Histórico de Viveiro, a montaxe supuxo un mes de intenso traballo. Este Belén poderá visitarse ata o vindeiro 13 de xaneiro.